Cruz Vermella superou as expectativas da campaña de recollida de xoguetes Os seus dereitos en xogo. Ten por obxectivo promover o uso de xogos e xoguetes como ferramentas educativas e de transmisión de valores no ámbito escolar e familiar. A campaña foi collendo forma e chegamos ao punto de describir os xoguetes como xoguetes non bélicos, non sexistas, cooperativos, colaborativos e tamén agora estamos intentando incidir un pouquiño no tema de que sean xoguetes que respeten o medio ambiente, non? Por que? O sencillo motivo é que en realidade nós o que pretendemos é que os nenos se desenvolvan e se desarrollen a través do xoguete, pero adquirindo valores. Consideramos que como promotores da prevención de condutas violentas un xoguete bélico non é educativo, asimismo un xoguete que é individual tampouco xera ese compañeirismo que buscamos nós, non? A través das nosas actividades. É sexista porque entendemos que independentemente do sexo un xoguete debe ser para iso, non? Para xogar e crecer, independentemente do sexo ou xénero que teñas. En Ourense entregáronse neste Nadal xoguetes, libros ou artigos deportivos a un total de 615 nenos e nenas de familias en situación desfavorecida, pero o proxecto ten carácter anual e tivo un fito importante durante o estado de alarma, cando ademais de facer un seguimento das súas necesidades educativas, Cruz Vermella leváballes súas casas recursos lúdicos. O proxecto desenvolvese durante todo o ano. O que facemos é ensinarlle tanto a población adulta como aos nenos e as nenas, non só os que veñen a Cruz Vermella, sino a nivel xeral, non? Pois a educación e sensibilización en materia da importancia do xoguete educativo. O proxecto, xa che digo, ten un carácter anual e traballamos en centros escolares con el, tamén aquí con nenos e nenas que participan nos proxectos de xuventude e tamén outros participantes de outros proxectos de Cruz Vermella Española, non? En xeral.